Poses poderosas. Cando nos sentimos débiles e vulnerables, facémonos máis pequenos. Ocupamos menos espazo. Encollemos a nosa postura, os nosos xestos, o noso xeito de camiñar, mesmo a nosa voz. Entón, os demais percíbennos como persoas sen poder e asustadas. Porén, todos merecemos presentarnos ao mundo con poses poderosas, abertas, firmes, ocupando o noso espazo. Cando o noso corpo adopta poses poderosas, non só parecemos máis poderosos, somolo de verdade. A nosa mente contáxiase, cambia o noso perfil hormonal, sobe a nosa testosterona, a hormona que nos fai sentir felices, e baixa o noso cortisol, a hormona que nos fai sentir nerviosos. Proposta: practiquemos posturas poderosas. Aquí vos deixamos unhas cantas, aínda que seguro que practicando entre todos se vos ocorren algunhas máis. Rutina. Propoñémosvos adoptar cada día ao acordar unha pose poderosa, a que máis vos guste. Mantede esa pose durante uns segundos, para que a nosa mente se contaxe do noso corpo. Por suposto, tamén podedes utilizalas antes dunha situación importante, como un exame, unha reunión de traballo, cando teñades que falar con alguén. Ademais, só con imaxinar a pose xa funciona. Animádesvos?